porque tal como están as cousas, dende loica as políticas que se estuveron facendo hasta ahora de privatizar e de restar... Foi unha das súas últimas comparecencias públicas ante os medios durante a pasada campaña das municipais, na que participou activamente, como viñera facendo dende hai 16 anos, dende a súa irrupción na política. Só ela e o seu círculo máis próximo sabía da enfermidade que lle acababan de diagnosticar, razón pola que a nova do seu falecemento causou aínda máis pesar. Muller de forte carácter e de conviccións, chegou a ocupar a tenencia de alcaldía durante 2 anos, do 2009 ao 2011, tempo no que socialistas e nacionalistas compartiron goberno no Son, baixo a alcaldía de Xoán Pastor Rodríguez, tras a moción de censura a Manuel Tomé. Na actualidade era responsable da área de Benestar Social e Igualdade da Deputación da Coruña e acababa de revalidar a súa acta de concelleira como a número 2 nas listas do BNG sonense tras o Albino González. A nova da súa morte caeu tamén con gran tristura entre a veciñanza. É moi triste, é unha triste que era unha rapaza moi boa, traballou moito por o ayuntamiento. Home, claro que é unha tristura. Para mí é moi triste eso. Eu me enterei maier, que eu non sabía nada. Home, claro, tengo unha muller xoven, dos 50 e poucos anos. Moi coñecida, ademais, non? Sí que era coñecida. Unha tristeza, supoño. A verdad que sí, que é unha persona que a ese tempo, con esa edad... Era unha muller moi xeitosa, moi amable, moi cariñosa, que no pueblo de Trajo sentímonos moito, moitísimo. Nada máis ter coñecemento do seu falecemento, a Corporación Sonense celebrou tamén un pleno extraordinario, no que se decretaron 3 días de loito oficial e bandeiras a media asta. Celebramos un pleno extraordinario urxente para decretar eses 3 días de loito oficial que contaron a partir de onte e a bandeira a media asta en señal de duelo e en señal de agradecemento pola labor de Ánxela en este concello e para todos os seus veciños. Eu creo que era unha persona de fortes conviccións, que sempre defendeu fortemente hasta o final aquilo no que eu quería e, dende logo, estou segura de que sempre o fixo coa mellor vontade para axudar os seus veciños a este concello. Tamén foron numerosas as reaccións, especialmente dos seus compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, non só do Son, senón tamén da comarca, así como tamén da Deputación da Coruña, institución que a través dun comunicado lamentou o triste suceso. Durante todo o día foron numerosas as mostras de cariño cara a ela e a súa familia, sendo moitas as persoas as que se achegaron ata o tanatorio de Xarás, en Ribeira, onde foi velada durante toda a xornada de hoxe, ata a hora do seu funeral, que tiña lugar na igrexa parroquial de Santa María de Camaño, de onde era natural.